Temos con nos a Francisco Rodríguez Sánchez, que nos vai falar de Galiza, o marco político actual e a súa necesaria superación. Francisco Rodríguez Sánchez é doutor en Filoloxía Románica, catedrático de Literatura Española, docente durante moitos anos da súa vida en varios centros do país e tamén do estranxeiro por obriga do réxime, non é Paco? É autor dunha ampla obra de investigación sobre temas variados, temas literarios, sobre todo, temas lingüísticos, temas históricos e temas políticos. Destacaremos as súas importantes aportacións aos estudos da nosa literatura, co seu primeiro libro publicado, Evolución ideolóxica, de Manuel Curros Enríquez, no ano 73, aínda que moitos outros escritores pasaron polo seu ollo observador e pola súa análise. Blanco Amor, Celso Emilio, Carballo Calero e moitos outros. Mas, sobre todo, unha obra trascendental no estudo da nosa literatura foi a análise sociolóxica da obra de Rosalía de Castro, que é unha obra que recolle a súa tese de doutoramento. Foi un libro, unha publicación que marcou un antes e un despois na visión que pasamos a ter dunha escritora fundamental das nosas letras e incluso, diría eu, dunha protagonista esencial da nosa historia, máis alá de escritora, é un símbolo para a nosa nación. Mais os seus estudos sobre Rosalía nin se iniciaron con este traballo, senón moito atrás, nin tampouco remataron aquí. É así que no ano 2010 publica Rosalía de Castro, Estranxeira na súa patria, que é unha obra bestial onde profundiza aínda máis tanto na interpretación sociolóxica da obra de Rosalía como na propia traxectoria vital desta escritora. Sobre todo, a Francisco Rodríguez interesoulle limpar de po e palla e, sobre todo, limpar de prexuizos e dunha visión interesada de símbolos como Rosalía, como Castelao ou como tantos outros que pasaban por ser inofensivos, desde logo pasaban por ter moitos menos méritos dos que realmente tiñan, non? Tamén abordou o problema da lingua, así que aborda desde o punto de vista sociolingüístico o noso problema lingüístico nunha obra tamén fundamental como é Conflito lingüístico e ideoloxía na Galiza, de publicación no ano 76 e que se reeditou novamente en 1998. Reeditouse con ampliacións, con novas achegas. Mais hai outra obra e o seu quefacer vital abranxe moito máis, tamén se preocupa moi fundamentalmente de estudar a nosa realidade para dar solucións políticas aos nosos problemas, non? E así, xunto con López Huevos, pois traballa e publica o libro Problemática Nacional e Colonialismo, o caso galego, publicado no 78 e reeditado tamén no 2022. É unha maneira de teorizar sobre o que era a práctica xa do nacionalismo, de poñer por escrito pois todo o que guiaba xa naquel momento a práctica do nacionalismo organizado. Nos últimos anos centrou as súas investigacións na nosa historia medieval. A verdade é que nos sorprendeu moitísimo porque nun mesmo ano pois saíron á luz 2 tomos monumentais sobre un período moi concreto da nosa historia, sobre o século XIV, que é, unha vez que leades ou se asististes tamén á presentación destes libros, veredes que é un momento clave na nosa historia, decisorio para o que foi despois o noso futuro e presente, non? Esta publicación, como dixen, destes 2 tomos foi no ano 22, e o título é Unha etapa estelar e conflitiva de Galiza, a segunda metade do século XIV. Relevante foi o seu traballo, polo tanto, como investigador, como docente, como conferenciante por todo o país, un divulgador da nosa cultura, un divulgador das figuras clave políticas, culturais, non só literarias, claro está, mais un home preocupado sobre todo pola acción, un intelectual comprometido que antepuxo moitísimas veces, seguro que no 99% da súa vida,
pois se cadra podería dedicarse a investigar, a escribir, mais el priorizou sempre a urxencia da acción política, non? De aí que non nos sorprende, claro está, pois que tivese cargos como representante do BNG no Parlamento galego e despois, posteriormente, no Congreso dos Deputados en España en 3 legislaturas, que recordar, na década dos 90. Entón, xa digo, é un home fundamental, un teórico do nacionalismo, investigador, profesor, ensaísta, en fin, non sei, creo que merece, desde logo, todo o noso recoñecemento, aínda que estamos agradecidos, non pode ser de outra maneira, de todo o traballo que desenvolveu na acción política, tamén estamos convencidos de que se cadra é unha mágoa que non dispuxese de máis tempo para profundizar na realidade do noso país e agasallarnos con obras tan importantes, fundamentais, tanto no que se refire ao ámbito literario, como político, como histórico, non? Deixo-vos xa con el, coa súa palabra. Moi boa tarde. Comezarei agradecendo as palabras de Laxi e tamén agradecéndoos a todas e todos a presenza aquí neste convivio ou nesta xeira de relatorios que se veñen desenvolvendo desde a mañá sobre un tema para nós crucial para o noso país e que debía de ter máis foros de debate, de información, porque na súa clarificación está tamén, en boa maneira, ter un norte e unha orientación respecto de o que perseguimos como persoas galegas que temos unha conciencia sobre o país. Agradezo, polo tanto, en especial a Vía Galega, que ten asumido o papel de que o que non se pode facer en termos directamente políticos polas contingencias electorais, polas ausencias continuas de unha agitación que se move nuns terreos máis ben da propaganda que da clarificación, que podamos ter tamén algún vagar e algúns espazos para falar realmente sin tapuxos, sin intermediacións, do que pensamos sobre o noso propio país e sobre como estamos instalados en relación co resto do mundo. Para tratar esta cuestión, eu pido-vos que non pensedes que eu estou a expresar a opinión ou a análise ou os obxectivos de unha forza política como o Bloque Nacionalista Galego ou como a Unión do Pobo Galego. Indudablemente, eu estou identificado con esas organizacións políticas, pero o que vou facer hoxe é dentro do credo e dentro do que é a práctica que eu respondín toda a miña vida e sigo respondendo, calificar algunhas cuestións desde o meu punto de vista, e tamén propor o que creo que sería adecuado na situación conxuntural crítica importante na que estamos vivindo no mundo, no Estado español e tamén, de forma peculiar, particular, na nosa nación, que é o que nos debe de interesar prioritariamente. Entón, comenzarei por lembrar algúns antecedentes que teñen un carácter teórico-práctico e que deberíamos de lembrar todos os que vivimos e intentar comunicarlo ás xeracións que hoxe teñen de 40 anos para baixo e as que veñan no futuro. Realmente, eu creo, e aínda a entrada algunha persoa mo dicía, non creo que militante de ninguna destas organizacións políticas ás que eu pertenzo, que realmente se estamos hoxe aquí é porque houbo un traballo perseverante, paciente
que sigue vixente non solamente en todo o século XX, e en especial, por referirnos a algúns casos que se trataron aquí, no primeiro terzo do século XX e tamén no que son os últimos anos do franquismo, na transición democrática. Penso que ali se sentaron os fundamentos, os basamentos resistentes do edificio do nacionalismo hoxe en Galiza, neste percurso histórico. Indubidablemente, se non houvese un desenvolvimento, non teríamos chegado aquí con todas as deficiencias que chegamos, tamén con todas as virtudes e potencialidades. E digo que hai que recordar, porque temos que lembrar, que nós, e cando digo nós, o nacionalismo hoxe existente que se ancora como de forma máis inmediata no nacionalismo da transición, pois votamos que non e fixemos unhas campañas públicas polo non en contra da Constitución española. E non o fixemos porque naquel momento fóramos uns histéricos que tiñamos un andacio antidemocrático formal, por empregar unha terminoloxía do marxismo, e considerásemos que era unha democracia burguesa. Fixémolo porque esa Constitución viña a consagrar algo que nós non podíamos aceptar como nacionalistas, e era que só legitimaba a existencia do pobo español. É dicer, aquí non había nin pobo catalán, nin pobo galego, nin pobo vasco, nin siquiera había as fendas para que ese recoñecimento se fixese. Era a nación única, a España única, o pobo español único. Se a isto lle engadides que ofrecía un panorama que non se dilucidaba claramente, pero que falaba ás claras sí de que o máis que ofrecerían, seguro, era unha descentralización burocrático-administrativa do Estado, pois era outro problema que nos botaba para atrás. E, ademais, botábanos para atrás unha declaración de oficialidade idiomática que solamente consagraba como un idioma obrigatorio o español e que, o demais, era teóricamente unha posibilidade para as nacionalidades que o falasen, pero ni siquiera quedaba claro que ese estatus de oficialidade o decidía a nacionalidade respectiva. E, ademais, se vinculaba a unha disyuntiva que non se aclaraba, que era a diferencia nacionalidades e rexións, co cal, aínda que parecía implícitamente que as nacionalidades ian ser aquelas que entrasen polo artigo 151 conforme adicional da Constitución, daba para que se pudese facer o que lle petase ao legislador, como depois así efectivamente aconteceu. Non era solamente isto, é que depois de un punto de vista progresista, de unha esquerda que se proclamase como tal, a Constitución era infumável porque mesmo facía que servicios públicos que estaban claramente estatalizados na época do franquismo pasasen a poder ser privatizados e, o que é peor, con diñeiro público, como o caso da educación obrigatoria. Claro, se empezamos a analizar todo isto, vos pensades que unha forza política nacionalista e que ainda en riba tiñan uns posicionamentos claramente no campo económico-social pois moi favorables a unha economía que tuvese un sector público moi grande e uns servicios públicos que foran claramente estatais que podía votar a favor. Sin embargo, o mero feito de pornos desa posición creou xa un río de marxinación imposible de cruzar en aquel momento político. É dicir, pasabas a ser un apestado. E esta é a fundamentación que lle deu certa afouteza ao nacionalismo galego e que tamén, lóxicamente, creoulle moitos problemas. Pero se non chega a ser por isto, eu penso que a capacidade de resistencia do nacionalismo galego sería moito mellor. Ademais, toda esta posición conectaba cos antecedentes. É dicir, se vos vades ao programa do Partido Galeguista, pois é claro
na idea de que eles o que están é por un Estado federal no sentido originario, é dicir, onde a soberanía está nas nacións e pois son elas as que pactan a unidade. Se vades ao programa das Irmandades, a fala é nítida, como nesta mañán, ademais, lembrou o Xío Breogán, pois incluso no estatuto do seminario, pois tamén queda claro que hai a vontade, cando se actúa con liberdade, de sí, ir a unha federación, pero a unha federación onde o pobo galego existe e o pobo galego é quen ordena como se pata e o que se vai construir desde o punto de vista colectivo. Non esquezades que precisamente esa definición de nacionalidades e rexións que ficou aí como unha retórica baixo a advertencia clara das Forzas Armadas. Ou seja, está clariño que incluso recibiron os comisionados constitucionais que estaban debatendo a cuestión o sobre respectivo dicindo cal era o Rubicón que non se podía pasar e que non o iban tolerar. Ben, digo isto porque explica por que depois houve café para todos, porque se violou incluso o espírito do artigo 151 e quedamos sometidos, non solamente por isto, no caso galego, depois falarei de outras cousas, a unha dinámica política totalmente taticista, onde os partidos representativos das nacionalidades podían lograr cousas na medida que foran funcionais aos partidos estatais en función de que houber ou non maiorías absolutas. Certo é que as nacionalidades que tiñan unha clase dirixente que, para alén da súa mentalidade burguesa ou non, tiñan unha identificación co propio país e non eran só clases intermediarias, eran clases axentes decisivos de cal iba a ser a evolución do país, aproveitaron os límites, pero levándoos ao máximo debido á necesidade que tiñan deles. E entón nos atopamos con unha Cataluña que era errática na transición desde o punto de vista lingüístico, eu mesmo asistín a debates nos anos 79, onde o nacionalismo galego e mesmo as formulacións que se facían na sociedade galega estaban anos luz das que se facían en Cataluña, as formulacións teóricas e a forma de practicalas. Outra cousa que foran minoritarias respecto ao conxunto da sociedade, pero nós sabíamos que o bilingüismo era unha falacia, que a idea de lingua materna eliminaba toda a posibilidade de futuro. Eso en Cataluña que te mataban. Eu fui a debates en que casi me consideraron de ETA lingüístico, vamos, que estaba chalado. Claro, a desgracia cal é que aquí involuímos e ali foron avanzando. Pero o punto de partida non foi así. Que posibilitou eso? Pois posibilitou non só había base real para facelo, pero posibilitou unha política como a dun home tan de Estado hoxe como o señor Pujol, que empezou a crear a idea fundamental de que a lingua era un factor básico da cohesión e da identidade de todos os cataláns, incluídos os inmigrados. Dera o resultado que dera. Acabou tendo unha policía autonómica que é un dos símbolos máis distintivos da diferencia entre comunidades autónomas e xo viuse no proceso, ata que tiña un valor político eso fundamental, tanto que ao final o Ministerio do Interior tivo que entrar en tromba para controlar toda esa cuestión, cousa que desgraciadamente, tal como foi a nosa evolución política nos últimos anos, nos últimos 20 e tantos anos, en Galiza, pois hai unha dinámica tan de izquierda a derecha que a xente chega a creer que un país como o noso non necesita policía autónoma. Que queres, Guarda Civil? Mire, é increíble escoitar isto nun país que está cheo de mariscadores, con problemas terribles nas rías, e que alguén pode creer que se pode controlar o litoral galego ou pode haber competencias reais no litoral galego sin contar con a policía propia. Estamos xalados, non? Con cheos de estradas necesarias ou innecesarias, de autovías, preferimos que o teña a Garda Civil Española. Estamos parvos, non? E enriba, cousas que son auténticas fontes de ingreso económico, como a Dirección Xeral de Tráfico. Ben, esta é a evolución diferenciada entre uns países e outros. O que non podemos creer
é que este é o Estado máis descentralizado do mundo, como nos din todos os días, non? É tampouco descentralizado que siguen existindo as provincias e siguen existindo as deputacións. Uns marcos electorais que non seguían ni siquiera pola comunidade autónoma. Uns marcos de diputacións e provincias que impiden comarcalizar Galiza. Unha situación tan ridícula que un bono de autobús non vale se vives en Padrón respecto de Ponteceso, e podemos seguir así. Isto xa solamente no aspecto administrativo e burocrático, non? Ou unha descentralización tan pequena, que no marco educativo nos limitamos a aplicar unha lei de carácter xeral que, as asignaturas troncais son as mesmas, pero que son os contidos totais tamén. E se o propio goberno autonómico non fai esforzos de trampeos absolutos, é un marco que nin na educación deixa lugar a que entre a realidade nacional plenamente. Como nós non temos clase dirixente situada nas órbitas do que sería a pequena e mediana burguesía empresarial ou de economía productiva ou dos servizos, non está cohesionada, temos unha intermediación que é claramente sicaria do que é a política estatal a todos os niveis. Lóxicamente, os partidos políticos que representan, e eles mesmos, como tais partidos políticos, se dedican a unha intermediación que consiste en xustificar a nosa impotencia, en xustificar a nosa irrelevancia, como os sindicatos de carácter español, e, ao mesmo tempo, xustifican o estado de cousas. O expresa moi ben o partido que nos goberna, que é o Partido Popular, e expresado perfectamente Feixóo e Rueda. Ante calquera conflito era non temos competencias. Alúmina, non temos competencias. Sector naval, non temos competencias. Eso sí, pero a única competencia que hai é, en todo caso, o conflito electoral con o goberno de España se é do partido contrario. Entón, utilizan Galiza como un instrumento ao servizo da españolización. Estes días está comprobando como a amnistía é igual a quebrantar a igualdade de todos os españois. A amnistía é igual á ruptura da unidade de España. E como a Galiza é esencial estar na unidade de España, porque senón é que morremos de fame todos, e, ademais, queremos ser todos iguais, pois está perfectamente cerrado o circo da acomodación mental dos galegos a ese colaboracionismo con todas esas patrañas. Vímolo co xogo da AP9, que é espectacular. Continuamente, claro, se gobernase o PP, os problemas virían do PP. Gobernando o PSOE, os problemas veñen do PSOE. Cal é a idea? Non pode ser competencia de Galiza porque é unha vía de interés xeral casi internacional, como está vinculada a Portugal e, ademais, a outras comunidades autónomas, xa non pode ser. Pero, efectivamente, hai outros sitios onde iso, lóxicamente, racionalmente, non foi problema. E aquí sí que busquero advertir que é verdade que, a parte da maldición que temos, material, explicável, de non contarmos cunha clase dirixente no terreo pequeno e mediano burgués que mire para o país, temos despois tamén unha trayectoria histórica que convertiu Galiza en algo non nomeável por si mesma, e ademais de non nomeável que debe de permanecer no seu estado, como se fose que un terceiro problema para o Estado é inasumível, ou como se fose que soamente nos faltaban estes. E isto é constante,
Calquer representante, diputado en Madrid, o nota, pero incluso con señores formalmente correctos como era Zapatero. Zapatero era incapaz, non era incapaz, pero sempre replicaba, sin replicar, en público e en privado, sobre todo en privado, porque en público xa nin respondía moitas veces, a pesar de todo o que el coñecía e de todos os, non favores, pero desde logo botarlle cabos que se lle botaron frente a moitas andanadas do Partido Popular, e as coñecía perfectamente, e fixo algunhas concesións en función de compensar todo eso, pero en privado era Galiza, Castela León, Asturias. Galiza, Castela León, Asturias. Es que, sí, el noroeste, Paco, el noroeste. É dicir, igual que os franquistas, exactamente igual. E non é porque non soubera, ou porque eu non o dixera, ou outros diputados o dixeran claramente, mira, eu non son español. Porque hasta eso o escoitou. Non, é porque é un tic que eles non queren pasar. Todo máis chegan a admitir que hai cidades importantes, sobre todo se as gobernan eles, como Vigo. Hai que apoiar a Vigo. Hai que apoiar a Vigo. Así, Eso xa naquel momento. Ben, digo todo isto para que saibades que, efectivamente, nós temos uns defectos, despois falarei deles, no que nos toca a nós, e agora estamos, con todos estes defectos, aguzados un pouco por os efectos da globalización, que no noso caso, sabedes que é unha maior presenza, preeminencia da Unión Europea a través do Estado español, que provoca, lóxicamente, no terreo cultural e lingüístico, maior españolización. O resultado, despois de tantos anos de autonomía, é que somos un país sin agricultura. Cando comenzamos a autonomía tiñamola deficiente, pero tiñamos a poboación, tiñamos o medio, tiñamos o traballo, tiñamos os instrumentos. Hoxe non o temos, e isto ten máis importancia da que nos pensamos, incluso na nosa propia angustia colectiva como nacionalismo. Temos unha reducción industrial espectacular, sobre todo moito derivada do desmantelamento de moitas industrias de enclave, de maneira que o que era o carácter colonial de Galiza, e dame igual que se diga interior, exterior, ou como sexa, ou con olor a colonia ou sin olor a colonia, é tan evidente que hoxe somos un país de materias primas para fora e enerxía, e aínda queren aumentalo considerablemente, de drenarse dos aforros, de eliminación, ou mellor dito, de a eliminación da agricultura con levar unha forestación de monocultivo de eucalipto e dunha dialéctica algo perversa en relación con o papel da lingua e a cultura nacional, que está sempre bailando entre un paternalismo extraño, unha folclorización extraña, e unha minoría activa, cada vez máis consciente do papel que ten todos estes elementos, que, ademais, vai acompañada de unha emigración de mocidade que non é tampouco moi compensatoria, porque realmente destrue moitas das nosas capacidades, sobre todo de dinamismo social, e de contar tamén con cabezas e persoas que podan axudar a cambiar esta situación. Realmente, o uso que se fixo da autonomía en Galiza, xa vos digo que ten moito que ver con ese colaboracionismo da non clase dirixente, da clase intermediaria. Veu un poquinho esa balada como precedente, e iso os nacionalistas que non votamos a Constitución e o vivimos como marxinados, si o detectábamos, que foi o desprezo ou a incapacidade, non o sei porque non tiñamos acceso a ese mundo, por conectar a autonomía galega con algúns personaxes que quedaran da etapa anterior, que xa sei que non quedaban moitos entre asesinados e emigrados, pero incluso os personaxes que o propio españolismo otou
por poñer ao frente das súas demandas autonomistas xa no pacto da transición, pois non foron tampouco rentabilizados debidamente, non sei se polas propias limitacións das persoas ás que se recurriu, non? Por exemplo, o caso de Paz Andrade. Aquí se nos colocou en ese terreo tamén algúns intermediarios burocráticos, non? Que non tiñan nada que ver con o nacionalismo. Tipo García Sabel, tipo Piñeiro, é dicir, un sucedáneo para ingresar xa directamente no bipartidismo, vamos, nas forzas de carácter colonial. Depois tuvemos a pexa grave de non ter presenza nas Cortes, que esa, en principio, veu derivada da nosa debilidade no control social. Era unha organización con moita capacidade de mobilización, pero no terreo das urnas, a non ser no caso dos comicios municipais, incluso sumando os votos todos do nacionalismo. Non creades que era un problema dos dous que había que competían nese terreo. Mantuvemos, mal que ben, unha oposición basada nun federalismo xenuíno, no dereito de autodeterminación, nunha práctica anticolonial, e creo que iso si deu tamén algún produto en aquel momento. Eu me imagino como sería se esas forzas autonomistas non tuveran tido un contrincante fora que era capaz de mobilizar xente tamén, que sacaba moita xente á rúa. Iso se obligaba a algún tipo de peripés, que depois foron irrelevantes. Pode ser, por exemplo, puxéronlle, como era Día da Patria Galega, puxéronlle Día Nacional de Galicia. Ora, sabedes o que é, non? Día de Galicia. Oficialmente, non respetan nin a súa propia lei. Eso é por lei. Eso é un produto do Día da Patria Galega. Eso podedelo ter por seguro. Despois, que o propio aldraxe, a movilización por aldraxe e pola discriminación era porque había fora un sector que non colaboraba con eso. E hai algo que é chamativo, que pode ser un indicio do que podía dar de sí un proxecto transitorio de carácter medio burgués ou pequeno burgués, que foi as persoas que recordades podedes testimonhalo, como era a Radio Televisión Galega cando se fixo e como é hoxe. É que, mirade, dígovolo eu, que en aquel momento incluso dixen, ostra, porque non era tan fácil de... non era moi atacável, era unilingüe, de verdade, un galego moi aceptável, a bandeira que hai única aí en San Caetano, que ainda non caeu, é como a bandeira de resistencia. Ora, un dos propios individuos, a xente deso que sabedes que é Barreiro, quen o viu e quen o ve. O que escribía, o que fixo incluso. Bueno, dígovos isto para que saibades que, en fin, hai moitos elementos que explican, en fin, cal é o resultado de como se usou a autonomía, que foi en paralelo con unha degradación progresiva, económica, en termos, como se falou pola mañá, non de renta per cápita, sino en termos de potencialidade real, riqueza real que se podía ter desenvolvido doutra maneira. En termos de economía propia, que tamén preguntaron pola mañá aquí. Se vos falo de todo o que había de movimento normalizador da lingua no ensino e como foron eso esnaquizando e derrubando, eso foi outro proceso espectacular, non? Pero, claro, algúns de vos estarás a preguntar, bueno, pero algunha responsabilidade máis habería, non solamente a do sistema. E ben, vamos a entrar agora en eso, non? Galiza é a única comunidade autónoma que non reformou o seu estatuto. É dicir, unha nacionalidade histórica non actuou a nivel das súas potenciais clases dirixentes ou dos partidos políticos
mayoritarios en termos de poder leválo adiante, para reformar nada. É dicir, é a maior proba de aquiescencia e conformidade co destino que se pode formular. E se iso é así, é porque iso é beneficioso aos partidos aos que eles pertencen. É dicir, non se molestaron nin en facer siquera un peripé. Houve uns intentos, un intento na máis, fallido, como bipartito, por iniciativa do BNG. Teño que decir que o resultado de texto escrito é un texto moi aceptável, todo hai que dicilo, foi moi participativo, tuvo que ser mellorado técnicamente desde a política, non dos supostos técnicos, pero é un texto que sería perfecto para iniciar unha andadura de debate sin caer nun autonomismo inútil e tampouco en dicir independencia retórica, non? Senón en encher un camiño que valese para o debate, para a iniciativa, para estar na negociación e, ao mesmo tempo, que con un horizonte pragmático asumido por unha maioría social ou por unha parte relevante da sociedade galega para irmos a un Estado genuinamente federal, repetindo as operacións históricas, sen abandonar de que nós, se esa opción non é viável, non é posible, estaremos sempre na vía da independencia. É dicer, que non é incompatible, e desto falarei despois máis adecuadamente. Ao mesmo tempo, nos enzarzámonos moito, e iso está ben, é un valor, en estar nos conflitos económicos e sociais do país. En eso fomos bastante constantes, a pesares das moitas ondulacións que ten o nacionalismo galego, non solamente electorais, senón tamén de viveza social e de capacidade política. Pero, claro, cando lle falta durante moitos anos a unha acción deste tipo un obxectivo político, non me refiro a un obxectivo electoral, porque chegar a un goberno non é un obxectivo político, é un obxectivo político desde o punto de vista de ter un instrumento, pero como sempre se di vulgarmente, bueno, e para qué? Bueno, ti tens que ter preparado para qué, pero que ten que coñecer unha parte da sociedade, polo menos. Se ti unha parte da sociedade non a tes dinamizada en función de Galiza, ten que ser outra cousa. Temos que cumplir outra función dentro do Estado, ainda aceptando ese marco. Se non eres capaz de introducirlle esa cuestión na cabeza, ti vas a ser sempre, ainda que seas un xigante electoral, un xigante con pés de barro e, ademais, estarás sometido a unhas ondulacións brutais. Por moita estrutura orgánica que teña, que iso sempre pode ser un paliativo. Entón, eu diría que nós, nos momentos históricos que estamos vivindo, habería que combinar ben os esforzos electorais con termos obxectivos políticos, clarificados, enunciados, pronunciados, repetidos pacientemente ate a saciedade, porque xa sei que temos unha base social que está habituada a unha mecánica de rutina e de resignación, inda os que somos nacionalistas. O gran obxectivo é gobernar. Bueno, pois, señores, se o gran obxectivo vai ser gobernar a Xunta de Galiza co actual marco político, ao goiro, unha cascata de frustración grande. Entón, vamos ver, iso vai ter unha marxe de maniobra, pero mesmo a marxe de maniobra que teñamos vai ser eficiente se temos a perspectiva estratégica clarificada e os obxectivos que son marcáveis ou que orientación deben de ter eses marxes que nós utilizamos. E creo que aí somos abertamente deficientes, porque agora, frente aos anos 80, temos unha diferencia, que nos anos 80 a maioría do país, incluso a xente inculta políticamente, consideraba que Galiza era un país rico, pero que estaba maltratado. Hoxe, sin embargo, hai unha maioría social que lograron introducirlle a idea de que
somos un país que vivimos da axuda de España, que sin España non seríamos ninguén, que onde traballa a liña de orientación que traballa de maneira tan noxenta, tan propia de renegados, o señor Rueda ou o señor Feixóo. É dicir, que nós somos un apéndice dunha unidade superior a que estamos subordinados e dependentes e que valemos e existimos en función de que sexamos funcionais a eles. Nada máis. É a mentalidade, e o din, ademais, respecto do idioma, dino claramente. Co cal habería que preguntarlle, bueno, pero entón que fai vostede, falando en galego no Parlamento autonómico, mal que ben que pasa? É unha farsa, é unha obra teatral a que fai vostede? É esa a consideración que lle merece? Bueno, e por último, vamos a fixar mellor o que facer. O que facer é que, primeiro, que temos un problema nacional, ou un problema das nacionalidades, ou un problema do pobo galego. Non temos un problema territorial. Di moi ben o meu amigo Pepe Díaz que, home, o territorio seguimoslo tendo, non? Está aquí, non se moveu. Non, é que hai tópicos que introducen na linguaxe político que é para obviar, é para eliminar o problema. Mire, no Estado español temos un problema das nacionalidades. Galiza ten un problema nacional. Ou, se vos credes, temos un problema, se un é máis de esquerdas e non quere andar co nacionalismo, temos un problema socioeconómico en pugna e conflito co Estado español pola función que nos fai cumprir. Isto que temos. Territorialmente non temos ningún problema. Temos, en todo caso, o problema, e ni sequera solamente territorial, é cultural, lingüístico, temos o problema con o Berzo, coa Seabra e con unha parte dos asturianos que tan mal nos queren dese marco autonómico. E temos o problema urxente de lograr que máis poboación galega teña Galiza como referente. E eu penso que debíamos de pensar unha política en función dese objetivo, non? E entón, iso ten que ver con a maneira en que facemos a política dos conflitos económicos sociais, para que a xente saque unha conclusión sempre vinculada á mudanza do papel de Galiza, ten que ver con a escaseza, a cativeza brutal do uso dos símbolos do país. Aquí bandeiras non gostan. Hinos, pa que? É que chegaxen a pensar un momento, pero vades a un partido de fútbol de Gijón, están todos coas bandeiras asturianas, incluso a nivel regional. En Galiza hai como unha especie, se creouse unha especie de tabú, non? Polo cal estes dos símbolos, ou ben non usalos, con o hino. Non, é que non, nada máis que hai que contar a mitade. No, pero mire, a lei di que enteiro. Pois se convertiu todo, o sea, é todo a diminución, é dicir, o menosprezo, a ocultación. Non vos digo nada se propomos, como se fixo, e non sei se fai en Andalucía, cantar o hino andaluz, aquí o hino galego, antes de entrar na clase. Bueno, eu penso que se arma a voz de Galiza, coloca unhos titulares que nos temos que meter todos na casa, como se fora un pecado original que non poderíamos, en fin, non poderíamos eliminar nunca das nosas conciencias. Por lo tanto, eu remataría dicindo, se o Estado é plurinacional, será na medida en que as nacións logremos que se faga un Estado que responda á vontade nacional de quen o compoñemos. E, polo tanto, nos temos que ter preparado, analizado e divulgado, cando menos as súas esencias básicas, as que máis toquen á conciencia e aos intereses da poboación, unha especie de decálogo que o resuma. E dentro dese estatus temos que facer figurar claramente o dereito de autodeterminación, porque sempre aporta que nos pode levar a que, se non as cousas non están claras, non van ben, ir a donde temos que ir. E tamén a consideración de algo que nós si tratamos correctamente, pero non se pode converter nun tópico retórico nada máis.
e é que a autodeterminación é un proceso. Non só é unha votación dun día. Se nós, o proceso de crear máis base social galega con mentalidade de ser galegos e galegas avanza, é un proceso de autodeterminación. Se creamos a idea na sociedade galega de que hai un programa de mínimos que responde ao cambio de función de Galiza en todo o Estado español, eso é autodeterminación tamén. Por lo tanto, creo que nós temos retos moi importantes no futuro inmediato, de grande responsabilidade. Xa sei que o Estado español non vai a corto prazo os que andan dicindo que detrás da amnistía se acha a porta de autodeterminación, non só é que nos vayan a deixar fora a nós deso, senón que van deixar aos demais tamén de momento. E se o logramos, será por esforzo colectivo das nacións. Eso é evidente. Ninguén nos vai regalar nada. E aos galegos e as galegas, moito menos. Eu, con un coñecido político a que lle teño simpatía, e perdoádeme, simpatía humana, non política, pero simpatía humana, a pesar de que me parece penosa a súa actuación, cando eu lle dixen non, mira, eso a ti che din eso porque xa sabes que isto de Galiza para levar unha cousa adiante, se a los demais exixen a nós nos exixen 3 veces máis esforzo. Me lo vas a decir a mí. Me lo vas a decir a mí. Raxoi. Me lo vas a decir a mí. Pois efectivamente. Bueno, nada máis e moitas grazas. Grazas, Paco. Temos agora 10 minutiños, se queredes intervir, facer preguntas ou achegas sobre o tema que Paco nos expuxo. Só 10 minutiños escasos, case 5, non? Quedou todo clarísimo. No, vamos a ver, por exemplo, para que teñamos exemplos, non? Por exemplo, gañar, ter o goberno de Xunta é un obxectivo que hai que ter, pero hai que telo para algo. Ahora, o obxectivo de ter un xornal con unha liña editorial nacionalista non é un obxectivo electoral, é un obxectivo estruturador da base social do nacionalismo. Sin eses instrumentos é imposible manter no tempo, quen di eso, pois di sin que o sindicato nacionalista non teña cada vez máis forza e tamén maior conciencia nacional, non en todo o mundo, en un sector que seña cuantitativamente cada vez máis grande, que é o que fai que eso seña instrumentalmente poderoso. Houve os intentos, e hai, de ter unha escola en galego, que está fora do circuito público. Bueno, a debilidade desa escola, de que ven derivada? Bueno, pois, efectivamente, por un lado, ven derivada de que hai unha aspiración a que o ensino público responda a iso, e, por outro lado, ben derivado tamén, hai que recoñecelo, da debilidade da conciencia social nacionalista que ten que ver tamén cos cartos dispoñíveis, digamos, coa capacidade socioeconómica do que é a base social do nacionalismo. E, pois, ten que ver tamén coa agresividade e a hostilidade da propia administración pública, que non vai por esa vía, lóxicamente, porque ela pode controlar a estatal e españolizada hasta extremos, e depois ten a concertada, que o 90% é a súa aliada natural, os empresarios, vamos, sobre todo os que son de ordes ou de movimentos de carácter
bueno, religioso ou elitista, da igual, non? Compañeiro, que tal? Ben. Boas tardes. Somos conscientes do que o cancro está aquí dentro? Sí. Somos conscientes de que hai moitas zonas da nosa Galiza en que a democracia non existe, non saben nin o que é, que se compra, que se venden os votos dunha maneira miserable, a mellor por calquera, por 2 ou 3 meses de traballo de, non sei, de xardiñeiro, de calquera cousa, xa está esa persoa absolutamente comprada, desgraciadamente. Sí, o problema disso é que iso cada vez aumenta máis na medida en que non haxa economía productiva, en que cada vez se agranden máis o sector servizos, que o sector servizos dependen de determinadas administracións, entendes? Por iso é tan perigoso perder unha base económica productiva. Por exemplo, a provincia de Ourense é como é porque a Diputación Provincial é o inicio, o fin de todo. Claro, entón, porque depois, eso que dices é verdade, pero tamén é verdade que nos lugares donde hai unha poboación, por exemplo, avellentada, pero que vive con unhas pensións relativamente aceptables, como poden ser certas zonas de Ferrol, donde hai incluso persoas que teñen pensións pobres, pero que teñen un fillo que traballou en Astano ou en Mazán e tal, ese fenómeno non se dá. Entendes? E aí é curioso que dominou en moitos sitios de vilegos e rurais o Partido Popular, foi sustituído polo PSOE maioritariamente e polo BNG minoritariamente. É dicir, que tampouco temos que pensar que en Galiza a xente que vota unha cousa ou outra está toda controlada. Non, é verdade o que dix ti. Ora, tamén é certo que hai un problema de outro tipo, que hai un problema máis de concepción do país. Hai moita xente que non acredita que Galiza exista políticamente. Entón xa é imposible, entendes, a mensaxe túa, aparte de que xa non lle chegue por outros motivos, non lle é creíble. Ten un distanciamento, iso que é raro, non? Na medida que iso continúe, pero rejuvenecéndose, con xente nova é peor, porque esa xente nova ahora os mecanismos son globais. Pensa que a realidade é que se relaciona cun rapaz ou unha rapaza de Cambridge ou de Nova York, e pensa que ese é o mundo. Iso sei que iso é efémero, pero claro, non é igual que ti che callan as vendas aos 18 anos que che callan con 40, que serás un drogadito ou un borracho ou tomas ansiolíticos. Quero dicir que hai unha dinámica un pouco complicada no noso país. E por iso é un país tan extraño. Eu mesmo, outro día fui a San Andrés de Ixido, vi unha cousa que se me contan non a creo. O crego de San Andrés, ali había unha misa, un día laborável. Estaba cheo, pero a mitad eran peregrins e a outra mitad eran público deste estranxeiro, non dos que vai ali a ver aquelo. A igrexa chea, e era non sei que cos animais, era para abenzoar animais ou cousas así, bueno, cans, mascotas e todo. Eu escoitei ali, uns discursos que, bueno, aquelo era espectacular, pero dixe, hostia, pero este en que fala? Entón metínme dentro. E ali sentámonos, e entón non daba creto. Los ángeles bajan, pero así, Pero depois cambiaba e dicía, irmáns, a terra é esta, é a terra nosa. É un galego alucinante, pero alucinante. Un señor forte, de barba, de uns 50 anos. E me dice, pero este tío, todo ao revés de como eu pensaba. Eu pensei que estaban cantando en galego, non sabes, a típica
miña terra, tal, tal. E depois que depois se estaba dirixindo a todos os fieis que había estranxeiros, en español. Ah, no. E a xente, ademais, moita ríase. Porque era unha... Pero non é só... Non é que se reíran de que falara galego, Non, é que el o facía... Bueno, eso sí, que formaba parte da comedia, non? Do espectáculo. O facía de tal maneira que para esa xente era gracioso. Ai, se vai vos chego a contar de como había que chegar aquí, cando tal, por esa estrada que non sei que... Pero unha cousa... Dixe, bueno, pero que pasa neste país para que un señor... Él era natural de por ali, porque contaba como era Andrés de Teixido antes de que se pudera chegar con carros, con buses e con todo iso, non? Pois, ao final, iba toda a xente a que lle votara o meigallo ese, o que fora, de onde é? De Sevilla, en español. De onde é? En galego. Pero que mentalidade pode levar a que, digamos, o canto, ao que é formalmente elevado, retórico, dunha forma, pero marxinal. Marxinal non pola función, senón marxinal dentro da pragmática, seña en español, e a pragmática directa con estranxeiros en galego. É que tenta interiorizado ese señor que o santuario e eso forman parte única que non se debe desmembrar. Home, pois claro, eu ao final vime con un libro que se podían escribir cousas e dixen, hostia, pois eu isto non o podo... Isto non... Claro, isto non o podo putear. Isto hai que poñerlle algo positivo, porque, claro, basta que o faga, non? Dixen, hai que poñerlle unha cousa positiva aquí. E entón dixen, que gran país, dixen, unha cousa... Que gran país, e tal. Adiante, e tal, non sei, e tal... No, claro, no, pero que realmente é o que pensei, porque eu ao principio estaba xa na descalificación diglóxica, non? Xa iba... No, pero dixo, bueno, realmente isto é admirável, é unha cousa que inexplicável. Inexplicável. Pois iso produces aquí. Ahora, seguro que tes un debate con ele, pero mire, por que non unifica todo, xa que os estranxeiros tamén todos se divirten e todos tal, pois non sei que, excepto cando vayan ali xa a falar con usted directamente, cando lle pidan que lle faga uno que eles queiran. Pero outro que sentido ten isto? É que me gustaría saber cal é o razoamento, porque ele era un home de orixe popular, pero, bueno, competía moi ben con calquer predicador yanqui ou latinoamericano, non? Ben. De forma eficaz, non? Entón, digo isto porque, claro, hai cousas sorprendentes, e na lingua igual, hai persoas que se falan en español de maneira tal, nas vilas, ahora, o que pasaba, por exemplo, con unha certa agresividade, en vilas pequenas, o que pasaba en Ferrol nos anos 60, ahora pasa en Monforte, non? Entón, imagino que todo ten o seu tempo e todo pode mudar, e tamén atopas persoas que unha vez que notan que ti falas galego nada máis, pois se che cambian correctamente, moi ben, nos bares, habituados a moito turismo. Pero, claro, aquí nos falta unha política de cohesión das cousas, de ilusión por ter cousas diferentes, pero que a xente non vincule esa ilusión nada máis que a un cambio de partido político, non? Porque eso, que o vincule tamén a que vamos facer algo, non? Que vaya máis aló de decir que non vamos ter listas de espera, está moi ben, pero que, por certo, para non telas, tamén vai haber que batallar moito, e incluso na financiación de todo eso, E esas cousas debían de ser un pouquiño, elementalmente, de dominio público, máis debate. Nós temos máis debates, e sei que temos a Voz de Galicia en contra, os medios todos en contra, a televisión galega é un pecado. Se realmente tuviéramos algo máis de enerxía, era para plantarnos nos estudos e armar un follón grave, porque eso é un atentado a todo, a inteligencia,
a mínima dignidade de todos como povo, é unha manipulación groseira, unha españolización que supera os límites de todo, non? Aquí se fala, son capaces de estar 2 horas interrogando a unha señora de Murcia, e que se quedan tan tranquilos. De Murcia para falar de política ou para falar de lo bien que va España. E mentras están excluídos da televisión non todo tipo de debate, senón as persoas, os movimentos, as institucións, que fan algo por Galiza. Bueno, pero que isto que é? Porque se podían dar 2 minutos, 3 minutos. Non, é eliminación pura e dura. Claro, isto, soportalo dándolle carta de naturalidade, é o que a mí me parece que eso é o que nos está facendo un dano grave. Non sei que nos quere decir aquí. Bom, en primeiro lugar, agradecer a tua intervención, porque me parece que está moi ligada co que vivimos nas rúas, as conversas políticas do día a día, e penso que unha análise política realmente pragmática ten que estar ligada aos debates que se dan, non? En todos os ámbitos sociais, non? E como fixiste referencia tamén á iniciativa popular no país, e un pouco por alusión, porque son coordenador nacional das escolas semente, pareceme moi interesante facer referencia a un principio que creo que atravesa toda a túa obra, que é sermos capaces de construir ferramentas de autoorganización popular, non? Pensadas por e para o noso país. Penso, ademais, que debemos pensar na construcción destas ferramentas a longo prazo, obviamente, facelas compatibles coa necesaria modificación do sistema educativo público. De tal modo que converxan nunha mesma estrategia que a construción da Escola Nacional Galega, como pretendían as Irmandades da Fala. Por un pequeno exemplo, en relación a isto, falaba pola mañá con Uxío Breogán, que na Córsega, hai 3 meses, o Goberno, a Asamblea Nacional Corsa, perante a lei asimilista educativa do Goberno francés, que imposibilita programas de inmersión lingüística en corso, pois daba 2,8 millóns de euros á Iniciativa Popular Educativa Corsa, que é unha asociación, como a Semente sería aquí, que se chama Escola Corsa. Entón, eu penso que realmente ese é o verdadeiro sentido do nacionalismo, do patriotismo. Entender que o que nos move, para alén dos medios que utilicemos, para alén das tácticas que históricamente haxa que adoptar, son a conquista dos obxectivos. E xa para acabar, dicer tamén que, de algún modo, a diferenza tamén dunha iniciativa popular e dunha iniciativa privada é que nós, por exemplo, como iniciativa popular, sempre vamos ter como un dos primeiros principios fundamentais a universalización do sistema, é dicir, a accesibilidade. Se unha familia non ten os recursos necesarios, nos organizaremos máis concertos, venderemos máis material, pediremos máis axuda, tentaremos ter máis socias, mas en ningún caso evitaremos ou imposibilitaremos que unha crianza poida ser educada na súa lingua, obviamente por razóns económicas. Moitas grazas. Rematouse xa o tempo. Non sei se querías contestar algo. Non, eu estou de acordo. O problema disso é facer compatible as dúas cousas ben, con un mínimo de forza. Ese é o problema. E aí hai tamén un problema económico, efectivamente. Se a administración hai, eu estou de acordo totalmente a que eso se subvencione. Mentre o ensino público non dé unha conta real de todo eso, eu estou de acordo tamén. Pasamos xa á seguinte palestra, entón. Grazas, Paco.